Eu recordo o señor Pachi Vázquez dicir no Parlamento que non pedir o rescate a Madrid era unha frivolidade do señor Feijó. Debería ir explicar as súas teorías económicas aos pequenos aforradores chipiriotas que lles diga que é mellor estar rescatado aínda que sexa con condicións impostas que non estalo. Galicia con Pachi sería Chipre, unha autonomía rescatada a merced de exixencias fixadas lonxe do noso territorio. En España hai comunidades que comparten con Chipre a súa necesidade de ser rescatadas, pero Galicia non é unha delas. Poderíamos ter pedido axuda ao fondo de liquidez autonómica ou ao plan de pago a provedores, poderíamos ter eh, dito que é mellor estar rescatados que non estalo. Galicia poderia ter pedido o rescate ao goberno de España do mesmo xeito que o goberno de Chipre o ten feito á Unión Europea poderíamos, pero ter cometido eses erros deixaría ao Partido Popular de Galicia nos mesmos termos de irresponsabilidade nos que está o Partido Socialista Obreiro Español e non é o caso.